Que tal, señores e señores? Son as 6:28 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se aínda non entrastes no Instagram, buscastes @voltascoprato e lle destes a seguir... Mal! Mal! Seguídenos, @voltascoprato, e temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dúas persoas espectaculares. Dios, como se move esta cámara, verdad? Que pasen, por favor, Xulio Mato e Estefanía Colmeiro. Un aplauso para eles. Xados como se move a cámara aquí? Está activa a cámara, verdad? Sí. Que tal, Estefanía? Moi ben, Como estás? con ganas de verte. Sí? Sí, e de cociñar. Ajá. Sí. Moi ben. De cociñar con Xulio. Con quen? Con quen? Non queres cociñar? Estamos ti máis eu aquí, Sí, pero ti cociñando ainda non, non? Xa. É verdade. Xulio, como estás? Ben. Podíache facer a de non me interesa, pero non. Pero xa sei que non te interesa. Pero non me interesa moito. Bueno, imos Pues vamos a ver cociñar. que nos trae- Queres dicilo ti? Inés, de Vedra. Ola, chamo-me Inés e son de Vedra. Quería dicir que teño jaliñas e poñen, bueno, primeiro poñen un ovo cada unha, pero como teño moitos ovos. A veces non sei que facer con tantos. Algúnha idea ainda teño, pois fago uns huevos rellenos de atún ou así. Bueno, cada un que lle queira botar, pero boto atún, tortilla francesa, o que queira. Os ovos gastanse de moitas maneiras. Están riquísimos, pero eu quería aprender. É que estes cociñeiros que hai por aquí a ver se me dan unha idea, me dan as recetiñas para seguir comendo ovos. Mando un saludo a todos os de Vedra, especialmente ás persoas maiores de terceira edad, e que sigan comendo ovos tamén, que o colesterol non lle fai mal ningún. Un aplauso para Inés. É certo, Que maravilla, É certo que non lle fai nada. Non lle fai nada malo, non? O Gústame o colesterol, título do programa, que é Unha dúcia de ovos ten pratos novos. Porque aquí estamos moi acostumados a tomar pois o ovo cocido, o ovo en tortilla, ovo frito, ovo recheo, pero Ovos ao plato. Ovos calfados. ovos ao prato, ovos calfados, pero hoxe vamos Ovos a dar... rotos. Que sí, Ovos revoltos. moitos ovos. Bueno, xa temos Pero moitas. hoxe imos darlle unha volta á forma de cociñar. Eso que vedes aí, esa maravilla gastronómica que tanto prazer nos dá na vida. Oh, que foi primeiro? Que foi primeiro, como di o gran... Non, como di o gran filósofo Quim Barreiros, que foi primeiro? O ovo ou a galiña? Pois a min dixeron que para sabelo tens que pedir por internet un de cada. O primeiro que chegue é o que é. É que é, vale, perfecto. Depende onde vai. Xulio Mate, que vas facer? Pois mira, eu vou facer uns ovos turcos. Ou unha versión dos ovos turcos, que lle chaman así. É unha receita que leva bastante verdura, moi pochadiña, Que e así rico. doradiña, e despois vai levar un pouco de tomate aparte desas verduras. Buah, tes E moitísima uns ovos verdura. cocidos, e despois queixo a dolor, e vai tapado e todo fundido. Ten boa pinta. Gustoume a expresión queixo a dolor. Se es que vai levar moito queixo. Colmeiro? E os meus ovos tamén son turcos. E son uns ovos máis de almorzo. Non podíades coller uns ovos de Ordes ou de Arzúa, non, tiñan que ser turcos. Chamas Ovos, así, ó. sí, Vale, chamas vale, así a receita. vale. Os meus son polos condimentos, os Que aderezos, e son máis de almorzo porque van cunha salsiña de yogur. Ai, que rico. Sí. Que rico, además está moi de moda. Está moi de moda e, bueno, é unha receita moi resolutiva e para facer un desayuno máis contundente. Pois, Aí, señoras para e fin de semana. señores, cociñamos ovos. No Voltas co Prato marchamos con Estefanía Colmeiro. Imos alá. A ver, contame. Pois vamos a empezar coa salsa de yogur. O Ai, que ovo rico. para esta receita vai a ser escalfado, así que vamos a darlle lume aquí a auga Ajá. para tela quentiña. Pero, quero dicir, eu sí que estou moi Escalfar o viño. acostumado a tomar igual algunha salsiña de yogur Sí. e demais, pero o de mesturar ovo con yogur, como faz? Pois ovo e yogur. Vale, moi ben, Estefanía. Acabas de descubrir a Dille máis panacea. despacio, dille máis despacio. Non é tan extraño. En bizcoito xa ves o ovo mesturado co yogur. Correcto, pero Os non... ovos con bechamel, ao final é un ovo con un lácteo, non é tan extraño, non é tan novedoso. Os Xa, ovos- pero ten como un sabor completamente distinto, non? O ovo Tens do que yogur. probalo, porque este yogur vai a ser un yogur que vai ir aromatizado con ervas, vai a levar aderezo de pementa, de sal, o alliño. Entón é unha salsa de yogur salgada. Vai quedar salgado, claro. Vai quedar salgado, Non claro. pensedes no yogur con azúcar,
O de vainilla, non, neso non pensamos. No, vamos Pensamos máis no a yogur usar... agrio e salgado, non? Efectivamente, un yogur tipo griego, que non é un yogur azucarado, Correcto. e ten outra textura. E para mesturar despois esa salsa de yogur, primeiro aquí no morteriño poñemos o que é o allo, Ajá. a menta, Puxeches menta. e vamoslle o sal para que rompan as folliñas e o allo, O sal vale? que é gordiño, Sí, sal gordo mellor, É sal gordiño. Para que rompa o ben. allo, entendo, non? e así vai axudar a romper o que é a erva, neste Guai, caso iso que é a menta. A menta ten que lir muitísimo, claro. Cando Sí, sí. arrachas así co... Salen co os sal. aromas, claro. Claro, que pasada. Aquí pois, é un pouco de sempre, os aliños e os aderezos van un pouco a gusto. Se non nos gusta a menta, podríamos usar o cilantro, podríamos usar o perexil. Va, pero menta para min está ben. Sí, Para min está ben. é moi de ovo turco. Sí, non sei para a comida, pero en calquera caso, para min, eu non sei como son os ovos turcos, creo que nunca os probei. Pero bueno, hoxe descubrímolo na Voltas co Prato. Home, xa verás que vas a facer esta receita a fin de semana, seguro. Seguro. Sí, seguro. Segurísimo como facer esa receita a fin de Non é semana. complexa, cañotas, non é Por complexa. certo, a xente da casa que nos chame a Voltas co Prato 664-483419. Ese é o teléfono da Voltas co Prato, sabedes que podedes chamar e repartimos cartiños, e como sempre, 50 euros dunha vez e 50 doutra, así que moi atentos e atentas ao Voltas co Prato porque hoxe cociñamos con ovos, e ovos hai moitos en Galicia. Imos con Xulio Mate, veña. Digo evada, Cuidado, Non quería... Sí. Sí, sí. Hola! Mira, ves? Este sí que Cebola. vai ser unha huevada, Isto vai ser unha, polo menos unha fritada. Unha fritada sí. vai ser. Vale, mira, cebola, allo, un allo que está só machacado, como ves. Sí. Vale, xa doradiño, Buah. ves? E agora, cebola, pemento verde e vamos a botar tamén pemento vermello. Ai, que pasada, Vale, Xulio. isto se queres tamén o podes facer o fin de semana. Tamén creo que vou facer este fin de semana. Sí, sí. Sí. Sí, sí. E se o fago, che mando un vídeo. Buah, pois entón sí que alucino, Entón sí que alucino. Veño de onde este e provocho. Bueno, entón, de momento estás pochando todo un pouquinho, Sí, mira, estamos pochando estas verduras, Ajá. a que vamos a engadir despois unhos tomatiños que vamos a darlle un toquiño de tixola primeiro, Ai, que ricos. para que queden así tostadiños tamén. Ajá. Entón aquí simplemente sal, un poquinho de pementa, vamos a aromatizar un poquinho tamén esta verdura, vale? Vale, E vamos a botar unhas folliñas de De romeu, romeu. vale? Un pouquiño. pouco romano. Por certo, este prato parece un pouco máis contundente, non? Que o dela. Sí, sí. O dela é un pouco Claro, almorzo. o dela é un pouco para almorzo. Isto Ou sería algo máis- antes de comer, non? Se aceptamos ese como almorzo, Sí. isto sería pues, un plato de xantar, un primeiro plato, ou... Sí, sí. Bueno, depende do que coma, é un poquinho de orego tamén, vale? Crees que lle vai gustar a Inés? Home, eu espero Espero que sí. Esperas que sí. Pois, a ver que día a nosa convidada de hoxe, así que chamamos e pido un fortísimo aplauso para Inés de Vedra. Que tal, Inés, como estás? Pois, ben, Benvida. Ben Que hallado. elegante e gustoume moitísimo o vídeo, O Gustouche? vídeo, encantoume o vídeo, sí. Pois estabas moi natural no vídeo. home, que a naturaleza É maravilloso, é maravilloso. Bueno, e dicías que tes moitísimas galiñas, Sí, moitas galiñas. pero algunha pon pouco ou non pon. Home, de momento non teño ningunha que me poña 2 ovos cada día. De verdad? No, É que non che poña, non me poña, sí, pero Sí. que me poña 2 non topei ningunha. é normal é que che poñan un, non? Home, E cantas toda a tes? vida. E cantas tes? Pois, dixen moitas, pero terei 14 ou 15. Ah, bueno, 14 ovos ao día son moitos ovos, No, pero todas non poñen á vez, Ah, vale. Unhas poñen e outras miran como poñen. Vale. Vamos ver a receita de Xulio Mate, no, de Estefanía Colmeiro, perdón, vamos ver a receita de Estefanía Colmeiro porque tamén leva ovos. Veña, vente por aquí. A verla. Boa A ver. tarde, Hola, Inés. Mira, os meus ovos van a ser uns ovos escalfados con salsa de yogur para almorzo. Unha receita así como máis de almorzo. Para a salsa de yogur, o que fixen nun mortero foi meter uns dentes de allo, unhas folliñas de menta e un pouquiño de sal grosso. Eso todo o machuquei. E agora o mesturo co yogur, que usei un yogur tipo griego, que non é doce, é máis para esta receita que é salgada, un pouquiño de pementa e agora mesturamos todo. Moi Vale. sinxeliño. Inés, agora mesmo queremos saber a túa opinión ao respecto de mesturar
yogur con menta, sal Allo. e ovo. E algo. Pois eu vexo fenomenal. A mezcla cantan máis se fa, máis é sorpresa. Ves, Inés sí que sabe. O problema, Inés, esa sorpresa non é boa. Bueno, iso está os que vayan a comer. Pero a Para ver, comer ti. Pois eu xa opinarei. Inés, Fran, esta salsa de yogur pode acompañar outros platos. Ajá. Pode acompañar ensaladas, pode acompañar unha carne, un peixe, unha salsa de yogur que sirve para moitos platos. Ti ves as novelas turcas? No. Non? Porque sabe moito desto. Par ben, hai que ver a voltas co prato. Sí, hai que ver a voltas co prato, ou hai que ver Saudade de ti, que é a nosa serie da televisión de Galicia. Vamos ver o de Xulio Mato, o Artemisa tamén, que está na televisión de Galicia agora mesmo en directo. Vamos ver Inés. Sí. con Xulio Mato o que está facendo, que estou un pouco... Hola, Inés. Hola. Mira, vou Contalle. explicar o que estou facendo. Mira, estou relando un poquinho de tomate aquí, porque aquí teño allo, cebola, pemento vermello e pemento verde. Vale? Estou facendo unha fritada encima da que vou poñer despois estes tomates que vou pasar pola tixola, eses ovos que teño xa cocidos e despois moito queixo. Gusta o queixo? Dime que sí. Bueno, pois genial. Entón, penso que vamos a facer algo que che pode gustar, eh? Como ves? Vexo ben. Que che parece? Vamos a Isto xa é un tapar pouco para axudar máis- a cocer. Isto é un pouco máis habitual, non? É que isto pon os ovos, pero isto máis ben son produtos da horta, Tamén. Sí, pero poño os ovos tamén, eh? Valle poño os ovos. Arrímate un pouco a Xulio, un pouquinho máis aí. A ver se Os ovos para que non Mira, vayan os só ovos están cocidos. aí cocidiños, Aquí, para dar sacada a textura do ovo, tens que ser moi experto en paladar, Bueno, xa veremos, xa veremos. Como ben, Inés. Igual o atopas así. Moi ben, A ver, Xa non? verás como non, xa verás como... Unha vez que isto reduza, vai quedar o ovo como protagonista, xa verás. Sí. Sí, xa verás, confía en mí. Confía un pouco. No, eu Inés, confío que vai estar moi rico, pero... Porque Inés ten medo de que non este o ovo, non se atope o ovo no bocado. Home, é que se lle fallo nos ovos ás miñas galiñas xa non me poñen máis. Entonces teño que... No, me no, Tens xa que verás como non. Tens que ser fiel ao ovo. Deixei nos vendo a televisión, non penso... Pues saluda. Subindo a audiencia, saludas. Jaliñas. Tens nome, as Jaliñas? Sí. Sí. Teresiña, a dos ovos azules, a da Jorge Pelada. Teño... Pero a mellor é Teresiña, Bueno, Bueno, a dos ovos azules. a da Jorge Pelada tamén. Cal dá mellores ovos? Bueno, non vou defraudar a ningún. Vale, pareceme ben. Coa Jaliña hai que ser serio, é verdade, seria neste caso. Despois moi ben. igual. Bueno, Inés, teñe que preguntar cal das dúas crees que che pode gustar máis, así simplemente co que viches. A ver, eu vexi moi boa pintar dúas, pero agora faltame Claro, o paladar. o que é o probar. Bueno, pois podelo pensar aí na zona de sufridores. Pois Te sí, parece ben? sí. Vale pensar? Vou pensar, mas vou non pensar ben. Pois dámoslle un aplauso a Inés de Vedra, que está con nós mentre vai a zona de sufridores. Que maravilla, Bueno, pensar Inés, ben, dixo, Teresita dixo a dos ollos azuis. A dos A ovos dos azuis, ovos, a dos ovos dos azuis, ollos. perdón. Que boa, A verdade é que dá gusto con esta xente. Bueno, imos falar coa xente da casa, imos falar con Ermitas. Que tal? Boa tarde. Buenas tardes. Eres de Guimarães, non, Ermitas? Sí, de Guimarães. Bueno, que tal? Como estás? Ben, ben. A ver, contanos, ti tes galiñas, tes ovos ou non? Teño galiñas, teño huevos e ainda me comeu raposo dúas esta noite. Bueno, Bueno, va por Dios. no! O raposo aquí non está ben visto neste programa. Non pode ser, Ermitas. Non pode ser. Non pode pasar isto. Non é ese. E logo, papuche dúas. Dúas, Sí, dúas. dixo. Bueno, e cantas tes? Tiña 9, ahora teño 7. Xa estamos baixo mínimos, Ermitas. Sí, este certo, sí. Nada, hai que ir á feira e buscar un par delas máis, Ahora tan pronto veña. Bueno, que é o que cociñas ti con ovos normalmente? Pois con ovos, tortilla, huevos rellenos, Oh, moitas cousas con huevos, moitas cousas. Flan, oi, flan, flan de huevo e leite. Que rico, que rico. Oi, Ermitas, é unha pregunta. Algúna vez os utilizaste para almorzar? O almorzo? Eu non, o meu home sí. Ah, mira, seu home sí. Vale, O meu vale, home vale. sí. Vale, bueno, Eu non. pois, cando queiras, podes vir aquí ao programa ou pode vir tamén o teu marido. E, por certo, tedes que probar a facer a receta de Fanny, que é moi de almorzo, vale? E traeron os ovos. Vale, vale. Veña, un bico grande. Vale, un Chao, bico. chao. Hasta loguinho. Chao, chao. Chao, hasta Dicille, luego. Ermitas, que de Fanny a Palmos, pero tú tamén que para comer tamén vale, pode vale. ser, a de Xuli. No, Tamén digo, pode xa ser. non estamos decantando, xa decir. No,
No, eso xa máis. Estou un pouco- Nunca me verás a min posicionándome en contra de ti. Nunca pasou. Vamos a va. contar a cousiñas de Galicia, porque os humildes ovos son seguramente un dos alimentos máis versátiles do noso planeta. As tribus primitivas xa tiñan acceso a unha gran variedade deles grazas ás aves salvaxes, que na época de cría deixábanos ali e alá. Algo máis tarde, hai uns 8.000 anos, empezouse coa domesticación e iso levou a que escollésemos as variedades que ofrecían mellores resultados. Seguro que adiviñades, as galiñas son as nosas favoritas, pero tamén nos encantan os ovos de outras especies, sexan moi grandes ou moi pequenos. E ollo, que a nosa gastronomía sería a metade do que é se non houbese ovos. Tomade nota, grazas a eles temos tortillas, revoltos, biscoitos, magdalenas. Se tedes un ovo e unha tixola, ainda podedes ser un pouquiño máis felices que vendo a voltas co prato. Mira que é difícil, En @voltas co prato temos todas as receitas penduradas e podemos falar con todos e todas vós cando que irades. Imos ver que fai Xulio Mato. Como? Que huevada de Xulio Mato. Mira. Mira o que ten por aquí. Mira. Fixadvos que pochados, fixadvos que ovos cocidos. Que cantidad de ovos para que se tranquilice Inés que vai ter ovos, non se preocupe. Mira, estes que están feos, que eso vai depender da posta que teñan, sabes? Pois vamos a convertir en bonitos. Pois moitas veces depende do tempo de cocción, depende do tempo que leve o ovo na nevera, da calidad do ovo. Depende de como se enfríe, depende de un montón de cousas. Entón podemos dicir que os teus ovos son un pouco rancios. Os meus, no, rancios non, ao contrario. Son boísimos, claro. Son buenos, mira, son buenísimos, mira que colorazo teño. Bueno, mira, aquí teño os ovos xa abertos, este tomate que xa debe estar casi dorado, ves? Hola. Vai dobrando. Que rico vai estar isto, Hombre, isto vai estar moi bo. Isto é... E ademais, aínda que pareza increíble, para ser Xulio Mato é bastante sana a receita. Hombre, claro, as miñas recetas normalmente son sanas, cañotas. Sí. A ver, que a mantequilla non está demostrado que sexa tan mala. Vale. No, bueno, non é boa, pero tampouco é tan mala, Non é tan mala como... Non a criminalicemos, non? Claro, que non é que... Criminalicemos. Moi ben. Menos mal que presenta este programa. Menos mal. É non de información. Eso, pois mira, seguimos marcando este tomate e mentres, donde temos xa ovo, o sea, donde temos xa, perdón, tomate, vamos colocando xa así boca abaixo os ovos. Eu teño que partir unha lanza a favor de Inés, é que isto é todo verdura, É o ovo, non ves os ovos? Sí, home, pero mira pa aí. Ti non sei como faz, pero sempre partes lanzas para outro lado. Nunca me saca a cara diante de ninguén. Bueno. Pois na casa falamos. Tampouco tú... Cando acabemos o programa falamos. Espérate na porta. No, falamos na casa. Entón, poños oviños por riba. Vale, poñemos os oviños, despois vámoslo cubrir todo de queixo e vámoslo tapar outra vez, para que funda todo o queixo. Eso vai quedar moi chulo, Isto vai quedar moi rico. Moi rico e moi chulo. Mentras tanto, imos con Estefanía Colme. Mira. Non te atreves a bailar, Estefanía. Eu é que ahora mesmo estaba concentrada. Estás un pouco liado, sí. Ai. Bailar van a bailar os meus ovos, que os vou a escalfar aquí nesta auga fervendo. Como fas os ovos, ti? Escalfados. Pregunta de concurso. Que tipo de ovos vai facer Estefanía Colmeiro? Escalfados. Ali. Escalfados. Aí está. 664-483-419. Pregunta de concurso. Que tipo de ovos vai facer Estefanía Colmeiro? Ovos escalfados. Onde sexa, non? Onde sexa. Sí, a donde sexa. Chamade 664-483-419. Temos 50 euriños para repartir á xente da casa, así que, por favor, chamádenos que queremos falar con todos e todas vós. E como facemos os ovos escalfados? Pois, Estefanía. Auga fervendo Ajá. e un chorro de vinagre, un bo chorro, sen medo, que isto vai axudar a que o ovo quede máis recollidiño. Vale. Logo temos que facer a forza esta centrífuga, que é o de darlle así voltas para que a auga xire, e botamos o ovo no centro, e así envólvese. Baila sobre si mesmo, claro, baila sobre si mesmo. Claro, por iso dicías que bailar... É un movimento de cañotas. Claro, por iso dicía que o ovo iba a bailar, claro. É o ovo bailongo. O bailón, do voltas co prato, como mola, E nada, baila, aquí un par de minutiños. Mira o baila ovo. Mira. Eso. Leva o ritmo da música, leva o ritmo latino nas veas. Sí, E ademais o ritmo que se pan. contaxia co ritmo de cañotas. E ademais estás fritindo pan, non? Fritindo pan porque para esta receita o de mollar con pan, ovo e pan, Sí.
e unha salsiña, pois sempre vai prestar, non? Nunca van mal. Nunca van mal. Moi ben. Vale. Aquí temos derretí manteiga. Tamén é unha receita que leva manteiga. Vale. Esta manteiga tamén a vamos a aromatizar con condimentos. Por iso de que, ao ser unha receita turca, leva moito aromático, non? Vai moi condimento, moito aromático. Vai condimentada. Vale, moi Vamos a ben. condimentar con pimentón doce e con pimentón picante, vale? A xente da casa está o vendo aí debaixo, Tomade nota, 60 gramos de manteiga, 10 gramos de pimento picante, moído ou chile, 5 gramos de pimento doce moído e 2 gramos de comiño. Que rico, vamos a botar agora. Que rica esta salsa. Sí, sí. Moi ben. O de picante o de sempre, un pouco o gusto, O gusto que nos do gusta, consumidor. efectivamente, darlle un toquiño picante, pero bueno, a quen lle guste moito picante, que lle bote un chisquiño máis. Que guai. E aquí teño perexil, menta, allo picado, e tamén llevamos a botar, se me deixa a chamada. Sabes que teño eu? 50 euros. Imos á baña. Carmen, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Ben, ben. A ver, contanos se ti eres muller que lle gusta, pois, cociñar con ovos ou non. Sí, sí. E comelos tamén, me imagino, non? Tamén mellor aínda. Mellor aínda. Pois veña, por 50 euriños, que tipo de ovos vai facer Estefanía Colmeiro? Ovos escaramichados. Encantoume, mira, gustoume tanto a palabra, Carmen, que che vou dar os 50 euros. Vouche dar os 50 euros. Ovos escarabechados. Escarabichados, non? Escalfados era a palabra, pero en calcara caso, Carmen, douche os 50 euros porque os mereces. Mereces. Moitas gracias. Bueno, un bico moi grande, vale? Vale, gracias. Veña, ata loguiño. Chao. Escarabichados, boísimo. Eu creo que te veu bailar e dixo... Sí, pode ser. Un pouco Fixadevos, escaramichado. non vimos, pero sacou o ovo, fixadevos que chulo quedou o ovo escalfado que sacou Estefanía Colmeiro, Escarabichado. O ovo escarabichado de Estefanía Colmeiro. Vale, esta mestura de ervas, de menta, perexil, allo, leva tamén aceite e un chisquiño de vinagre. Vale. Isto vai a ser un pouco o aliño deste ovo, Ui, isto vale? está che fervendo moito, Sí, vamos a baixar agora o lume. Ui, ata veu Xulio Mato, preocupouse polo ovo, Sí, decía, vais a botar fora eso, Cuidado co ovo. Aí. Pero que está armados. Vale, e vamos a mesturar tamén pimentón picante, pimentón doce, un pouco de comiño e un pouco de tomiño. Levan moitísimas especies, Moitísimas. Claro, por eso son ovos turcos. Sí, moi ben, gústame. Eu creo que a min que me vai gustar moito, como me gusta E así isto, especial. despois, ao remate do plato, vamos a aliñar o ovo con esta salsiña, vale? Moi ben. Pois vaya pratazo, que imos ter aquí con Estefanía Colmeiro. Xulio, se che parece, vou contigo, pero tens que ir para o teu sitio. Moi ben. Estou. Así. Estou. Oi, Mira. vámonos derreter aquí, por favor, Galicia. Esta casa está, porque mira. Galicia. Mira que queixada, Espera, que se ten que ver, Sí, Tense no, ver creo na que se casa. vexa. Buah, isto é unha auténtica Isto é- pasada, Mira. Unha auténtica pasada. O queixo, fixadevos o queixo como se derrete, o queixo con... Que auténtica maravilla, Bueno, as verduras, o sea, o cebola, pimento vermello, pimento... Para, Galicia, ven aquí. Mira isto, Galicia. Mira esto, Alicia. Mira, pai. Espera, mira... É que de verdad. Que decoramos. É que de verdad. É Aí sí. que merece un aplauso. E con toda esa cantidad de ovos, que non se fiaba Inés... E leva moitos ovos, como dicía Inés. Bueno, pois mentras tanto imos co público do voltas co prato. Moi ben. A ver que nos di Inés. Vamos para lá. Agora outro aplausiño, este para mí. Este para mí. Inés, 14 jaliñas. 14 jaliñas. Dache para facer os dous pratos, Dá, Da ó. Mas ainda che sobra algún para mandarme a min para a casa. Non, invito-te a que veñas a Vedra, que conoces Vedra. Eu xa Que mando un saludo para todos os de Vedra. Estive moitas veces en Vedra e teño moitos amigos en Vedra, por certo, Bueno. O que lle mando tamén saúdos á xente de Vedra, sí. E actuei o grupo de teatro en Vedra, tamén. Xa. Que maravilla, Vedra é precioso, A ver, contame, non sei se tes claro por onde pode ir o teu gusto coas receitas. Este de queixo gustoume moito, pero méteme medo a probalo, porque vai pelar a Dios. Bueno, eu non vou ser eu quen diga que a Xulio gusta lle darlle lume aos platos. Pois sí, pero que non que o pille.
Xa vai, mira, xa o sacou, según o dixete, xa o sacou. Xa o sacou a refriar, biches? Vale, vale. Teñen os dous moi boa pinta, pero este mantén un bo home, Ai, sí. Así un home guapo, grande como ti. Eres faladora, Son. Pois mira, baste levantar conmigo e imos ir probar, vale? Vamos. Veña, arriba que se levante Inés de Veda, damoslle un aplauso que ven conmigo xa. O aguantas co prato. Ponte aí xunta Inés. Vamos con Inés. Oye, con Inés. Con Estefanía, vamos con Estefanía, vente. Xe chamaba Inés a Estefanía e a Estefanía Inés. A ver, pola miña parte non hai problema, cañotas. Ningún, non? No, Ningún. xa sei Tes de algún quen Inés da ven. familia? Sí. Pois xa está, todo ben. Veña, póstranos o teu platiño, como vai? O meu platiño, primeiro vamos a poñer o que é a salsiña do yogur. Hola. Tamén saltei uns piñóns, porque Pasáchelos pola tixola, non? efectivamente, para que colleran ese color tostadiño. Moitísimas cousas hoxe aquí, Sí, pero bueno, é unha receita que ten moitas cousiñas, pero é moi sinxela, xa biches. Mirad os ovos escalfados, que chulos Ao quedaron. final, foi Comeche nun algunha vez un ovo mira-vira. escalfado? Sí, pero comíos na casca. Que facía así un boratiño. Na casca? Sí, cocía o ovo aí, Sí. e quitaba medio crudo, e facía un borata con a cucharilla e iba comendo. Sí. Bueno, isto é moito. Entón, E bota así. rematamos coa manteiga que levaba o pimentón doce e o pimentón picante, e Bueno. agora con este aceite. Pois veña, Xulio Mato, trae a túa receita que temos que probar. Aí Vente vou. conmigo, Inés. Vamos á zona de probadores. Ponte aquí, por favor, se faz o favor. E cando queires, podes empezar a probar tanto o de Xulio Mato. Espera, que vou O de polo Xulio- plato, vou polo O de plato. Xulio Mato, que o plato de Xulio imolo ver agora. O que pasa é que Xulio era un plato moi grande. Mentras tanto vai probando, Inés. E imos Vai, repartindo por aí. cartiños. Como cociñou Xulio os ovos? Cocidos. Cocidos. Como cociñou Xulio os ovos? Cocidos. 664 48 34 19. Ai. Chamade. Hasta me fixeche 50 doar, euriños en xogo, 50 euriños en Será xogo. este, non? Oi, non pedí un aplauso, pero pido tamén un aplauso para Xulio Mato, para os dous. Para Estefanía e para Xulio. Imos a Bueu. Azucena, que tal? Boa tarde. Buena tarde. Como estás? Bien. Estás ben? Bueno, alegrámonos. Veña, por 50 euriños, como cociñou Xulio os ovos? Cocidos. Vai, Moi ben, 50 euros que marchan para Bueu. Un bico moi grande, vale? Gracias. Veña, taloguinho, Azucena, chao, chao. Adiós. E aquí está, Inés de Vedra, probando os dous pratos de ovos. Ovos escalfados, ovos cocidos, pero elaboracións completamente distintos. Ovos de comida, ovos de almorzo. É moito queixo. A ver, é moito queixo de Xulio. Bueno, se tes moitas galiñas, podes facer os dous, os que queiras. E despois Que, un flan. que lle dé a gana. Despois un flan. É un flan tamén. Sí. Fixádevos que pratazo fixo don Xulio Mato tamén, Mañá se lle meto o dedo no cu para que poña máis pronto. Pois imos alá. Esta é moito. Inés de Vedra, podes parar de comer cando queiras, Inés? Non, o que a mí non me vai salir tan rico. Pero mira. Déxame aproveitar. Escoita, ahora sigues comendo, pero tesme que dicir quen gana. Imos alá. Inés de Vedra, despois de probar os dous pratos, quen gaña unha voltas co prato dos ovos? Este. Xulio Mato! Xulio Mato! Xulio Mato, e sigue comendo! Inés, ti sigue comendo. Trouxemos tupper. Bueno, traemos nós un tupper. Ti sigue comendo, nós marchamos, señoras e señores, queden coa actualidade. Coa hora galega, nós comemos ovos. Chao, ata mañá.